Ola, benvidas, benvidos un día máis ao curso de Lingua e Cultura Galegas da Aula Galicia Aberta. Hoxe é un día especial porque contamos cunha das nosas convidadas, como xa ven sendo habitual, e a persoa que nos acompañará esta tarde para falarnos da súa traxectoria e da súa achega á lingua e á cultura galegas especialmente, esta persoa é Franci González. De Franci González, que podemos dicir? Pois moitas cousas, pero para resumir e darlle paso rapidamente diremos que é unha das voces máis representativas da música tradicional de Galicia e dende moi nova formou parte do grupo de pandeiretas Xiradela, que seguro que coñecedes e se non o facedes, pois tedes, se non o coñecedes, tedes a ocasión de facelo a partir de aquí. Dende este grupo de pandeiretas, o que se xerou, o que se foi creando, foi un grupo de investigación cunha finalidade moi clara, que era de recoller cantos tradicionais da comarca de Bergantiños. Ela, Franci, é unha persoa, como vos digo, moi relevante, moi importante non só na recollida de material tradicional da conservación e da difusión e divulgación, senón que tamén é unha persoa que gravou con artistas, colaborou con artistas tan importantes como Carlos Núñez, Dulce Pontes, Jordi Sabal ou outros moitos. Sen máis, deixámosvos co seu vídeo e agardo que disfrutemos do que ela nos conta. Ata dentro dun anaco. Ola, eu son Franci González, nacín en Francia, en Grenoble, son filla de pais emigrantes galegos, e os 2 aniños de idade viñeron para Galiza, para a capital de Bergantiños, en Carballo, vivín ata os 6 anos, e dentro dos 6 anos ata agora, pois a miña residencia é aquí en Arteixo, a Coruña. Pois cando tiña 7 anos, miña nai apuntoume a clases de baile aquí en Arteixo. Non había nada para o lecer, só como agora que hai todas as actividades, os nenos teñen miles de actividades, daquela só existían as clases de baile de Xiradela, dun grupo de amigos que se xuntou e formaron unha asociación. Creouse no 1982, comenzaron ca mesma inquietude que era o baile tradicional e a partir de aí pues, empezaron máis actividades. Aos 9 anos empecé con pandeireta, a miña primeira mestra e única foi Mercedes Peón, doume clases de pandeireta, ela tamén tiña sobre 15 anos ou 16, acababa de empezaba tamén, estaba en Sacarandaina cantando, empezaba a dar clases, empezou en Arteixo e creo que en Baio. Viñan autobús, o sea, daquela era todo, bueno, moito máis dificultoso que agora, non? E empecé con esas clases de pandereta e cando tiña 13 anos, 13, 14, estuve uns cantos anos con Mercedes e logo con 15, 16 xa empecé eu a dar clases tamén fora. E para ese grupo de baile que che digo que se empezou a formar na asociación, necesitábanse músicos. Entón, fíxose dentro da asociación un grupo de investigación para ir a recoller todos esos cantos e toques polas aldeas. Aos 14 anos empezamos cas recollidas de campo, que foi dentro da asociación con ese grupo de investigación. Empezamos rastrexando Arteixo e arredores e toda a comarca de Bergantiños, que a verdade é que anos e anos e anos, porque moi rica en folclore, bueno, cada vez aparecía máis xente que tocaba e cantaba. A parte, moi afortunados porque empezamos a recoller a mediados dos anos 80, no 84, 85, e eso, xusto de mediados dos 80 a finales dos 90, había xente que cantaba e tocaba, o sea, seránse foliadas en directo todos os fins de semana. Tuvemos sorte. A ver, nós co grupo de investigación que empezamos con Xiradela, si había transporte porque eu era máis pequena, con 14, 15 anos, pero os que fundaron a asociación tiñan todos 20 e pico. Entón, a expedición era fins de semana, todos os domingos quedábamos, a veces sábado e domingo, pero normalmente todos os domingos, e nada, íbamos con moi pouco material porque non había. Eu recordo que a primeira cámara de vídeo creo que a tuvemos no ano 90, era kilométrica, pero antes da cámara de vídeo pues levábamos lápiz e papel, era un pouco con unhas gravadoras pequeniñas,
e alá íbamos pois 2 coches ou un coche ou, bueno, 5 personas, 4, e a verdade é que sempre nos trataron moi ben. Eu creo que de todas as recollidas debe haber un par delas de eu non sei nada, bum, porta pechada, pero o normal era pasade, eu non sei, era o típico de eu non sei facer nada, eu non sei cantar, sempre estaba mal visto de que cantaran, incluso había parellas de que o home non lle deixaba cantar a muller, decíanos unha hora cando el non estaba para poder ofrecernos o que ela sabía, a escondidas, e nada, sempre que entrábamos na casa era queredes un vaso de viño, queredes un café, queredes un roscón, un queixo, sacaban ali como se foran da familia, e ao final, claro, non iba solo a recoller unha vez, porque apuntando todas as coplas con boli, para aprender as cancións, pois volvíamos e, bueno, houve xente que hasta nos invitou á comunión da filla, outras, pois, acabamos así. A maioría das recollidas da comarca de Bergantiños, as señoras que cantaban da Costa da Morte, pois os homes estaban casi todos embarcados, eran mariñeiros, elas quedaban pois criando os fillos na casa e así, incluso din que porque hai diferencia do canto da comarca de Bergantiños a Pontevedra, por exemplo, entón que as da comarca con máis forza, din, bueno, hai teorías, non sei se é certo ou non, pero que como as ondas do mar, a forza do mar, pois que tiñas que cantar moi forte para escoitarse, non? Pero eu creo que era por eso, a dor que tiñan dentro para expresala. Bueno, a min pásame cando canto con forza, parece como que, xa estou ben, xa botei todo fora. Unha das maiores recollidas que fixemos foi na Silva, que había como, claro, porque agora falase de recollidas e vas, que hai unha señora, dúas, sabes? O sea, esos non son recollidas, as de antes o que decía, que dos anos 80 e pico, 90, había moitísima xente que bailaba e cantaba, o sea, toda a parroquia. Recordo no ano 92 que fomos ao lugar da Silva, a Cerceda, eran como, non sei, pois 80 personas bailando, o sea, aí xa compráramos, tiñamos cámara de vídeo, tiñamos 2 e non dábamos feito, porque poñíanse en grupos de 4 ou 6, pero 4 homes, 4 mulleres, 6 homes, 6, o sea, era unha foliada solo con a xente do lugar, porque avisaron a todos os veciños e viñeron de todas as parroquias veciñas. Pandereteiras, sempre, cantareiras e pandereteiras sempre había 4 ou 5, non había grupos grandes, as pandereteiras eran 4, e máis, antes casi ninguén quería cantar nin tocar, todo o mundo quería bailar, porque, bueno, era a maneira de socializar e de buscar mozo e moza, tocando e cantando, pois non. Entón, empezamos esa recollida, estábamos dicindo, bueno, esta é a recollida da vida, vamos a ter, non sei, 2 anos para montar isto, porque mira, ese bailando, aquela bailando, está cantando, tal. Empezamos, e aos 10 minutos, un home que empezou a sentirse mal, un ataque de corazón. Bueno, doulle tal, e acabouse a recollida. O ano seguinte volvemos, pero claro, tiñan todos medo, en plan, ai, non vai a ser que, bueno, as señoras iban dicindo, morreu, feliz que morreu, bailando. Pero bueno. No ano 86 comezamos co grupo de pandereteiras, éramos todas moi novas, con 14, 15 anos, empezando a recoller e a saber que era iso. Entón, de todo o que tiñamos grabado, que era nada, o sea, levábamos 1 ano, 2 anos, 1 ano, polas aldeas, pois cas gravadoras, pois empezando a escoitar e intentar reproducir o que facían esas mulleres, que era un pouco difícil, porque claro, nós con 15, 16 anos, señoras de 80 anos cantando e así, eu recordo de estar en Imende no ano 86 e decir, guau, pero isto que é? O sea, esta señora como canta así, eu quero cantar así, como é isto? E a base de escoitar e intentar sacar esas grabacións. No ano 88 fomos ao lugar de Joxán, a Caión, e atopámonos dixéronnos que había unha señora que cantaba moi ben, pero que xa non vivía, xa por esos anos.
Entonces, a sorte nosa que o neto tiña unha cinta destas de radiocassette gravada a súa avoa. Entonces, a recollida esa foi dunha xeración xa desaparecida. E de aí montamos a pandereta de Caión, que foi eso no 88, 90, e no ano 95 veu Carlos Núñez, foi Mercedes Peón quen lle falou de nós, porque nós con Mercedes Peón, o sea, deixounos de dar clase, pero despois ela tiña un selo discográfico e gravamos 2 discos, o sea, colaboramos en 2 discos co selo dela, que era Ruta Folk Terra Galega, con 5 temas e 2 grupos máis, e outro de pandereteiras, que gravamos aí 3 temas, e foi nesos anos, eu non sei, non recordo moi ben, pero igual 90 e poucos tamén. Invitou a Carlos Núñez a vir a Xiradela, e nada, Carlos propúxonos si gravábamos un tema con él. Claro, ao principio era en plan, nós, como que non sabemos, estamos empezando ainda a cantar e tal. Bueno, falando así comigo e coas pandereteiras, que tema vos parece, tal, eu dixen, sin duda, Caión, porque, bueno, fora unha recollida que nos marcara moito, no? O de que a señora xa non estaba, o de que o neto non la dira, e que algo moi distinto, cantado, con, bueno, foi así como contactou el con nós e gravamos o tema Cantigueiras. Que a pandereta de Caión é o tema do maneo, o que é o cantar, que todo o mundo, que ten versións agora, hai moitos artistas con versións, Baiucan, Tía Musán, Sheila Patricia, hai un montón de xente actualmente que ten unha versión dese tema. O tema de Canta a miña compañeira, ese canto non é de Caión, é un canto de Piñeiro de Vilabade, cantado por un home, por Pedro de Benito, que tamén cantaba, porque normalmente casi todas as cantareiras eran mulleres, pero tamén había homes que aprendían de súas nais, ou de el vivía cunha madriña, el chamáballe madriña, non sei se avó, a madriña, vivía solo con ela, e cantou este tema de Piña de Vilabade, que quen diría que está polo mundo inteiro, a verdad, un orgullo, Pois gravamos con Carlos Núñez no ano 95, saliu ese tema de Cantigueiras no 96, e cando presentou o seu disco A Irmandade das Estrelas, Carlos Núñez na Plaza da Quintana, estaba tamén Dulce Pontes, que cantaba o tema de Lela. Unha anécdota así moi curiosa, que ao rematar de cantar todos, sempre quedábamos xuntos para ir a cear e así. Entonces achegouse Dulce Pontes e díxonos, eu entendínlle, si queríamos ir de parranda. E dixen eu, sí, ahora xa. Ela, non, ahora non, eso era 25 de xullo, en agosto. Eu, en agosto, para ir de parranda. Eu, non, pero imos ahora, que non, que isto é do 4 ao 8 de agosto. Eu, pero a onde? A Holanda, a gravar comigo. Eu, tamén, de parranda e Holanda. E alá fomos 5 días a Ámsterdam e gravamos tamén con Dulce Pontes no disco de Camiños, Señora de Almortán. Foi tamén moi bonito, unha experiencia, tanto a de Carlos Núñez como a de Dulce Pontes, que non se olvida. Pois eu agora, estou a dúo tradicional con Davide Salvado, estamos por aí polas foliadas e as festas cantando. Acabo de comenzar un proxecto novo que se chama Fransi, Mange. Gravei 2 temas que saíron xa en todas as plataformas o 19 de febreiro, e agora estou con outro tema e videoclip que vai sair finales de xuño, principios de xullo, máis ben. E a partir de aí quero facer unha presentación do meu proxecto, porque ainda o estou creando. É baseado en música tradicional de raíz, que é o único que sei facer o que fago eu, a miña pandereta e a miña voz, pero con músicos tamén. A partir de aí teño outro proxecto tamén en Francia, un espectáculo que se titula Arc Atlantic. Somos 7 mulleres dende a Galicia ata a Bretaña e cunha orquesta contemporánea. Entón, tuvemos este verán unha residencia para
ver os cantos de cada lugar. A estrea vai ser en decembro para os medios e para os programadores, e logo preséntase en abril. Bueno, vai durar durante o ano 2026-2027. Cantade, nenas, cantade, cantade todas a unha. Cantade, nenas, cantade, cantade todas a unha. Que o cantar e o bailar non é deshonra ningunha. Que o cantar e o bailar non é deshonra ningunha. Cantade, nenas, cantade, facede o corazón forte. Cantade, nenas, cantade, facede o corazón forte. Que o tempo da mocedade non vos a durar de cote. Que o tempo da mocedade non vos a durar de cote. Agora que veo a terra, lévade los homes todos. Lévame cariño, lévame a vista dos ollos. Ay, la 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 la. Lilo la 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 Te quiero porque te quiero, es porque me da la gana, es porque me sale dentro del corazón y del alma. Ay, la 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 la. Ay, le la la la, ay le la la la, ay le la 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 le, ay le la la la, ay le la la la, ay le la la la, ay le la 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 le, ay le la la la. Ai, axúdame a cantar, ai, dale algunha axudiña, que non me podo axudar desta miña farcantiña. Ai, le la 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 la, ai le la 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 la, ai le la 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 la, ai le la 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 la. Ai la la lo le, ai la la lo le, ai la la lo le, ai la la lo la le. E ven a lancha do mar, a miña de diante, ai vengo o meu mariñeiro, ai vengo o meu mareante. Ai le la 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 la, ai le la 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 la, ai le la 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 la, ai le la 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 la. Ay la la lo le, ay la la lo le, ay la la lo le, ay la la lo la le, ay la la lo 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 la le. Foi un placer estar hoxe aquí. Quería invitarvos
a miña presentación do meu novo proxecto, Fransi, o día 23 de novembro, pola tarde, no Teatro Colón da Coruña. Estades todos convidados. Grazas. Excelente as achegas de Fransi González, moitísimas grazas por estar esta tarde con nós, agardo que desfrutarades do que ela nos contou e que teñades material non só para reflexionar, senón para buscar e seguir escoitando música e tradición e cultura galegas. Sen máis, vémonos o vindeiro martes e que teñades moi boa semana. Chao!